Aínda que a ría de Murosnoia é unha das máis prexudicadas, os episodios de mortalidade de mariscos sucédense por todas as rías galegas. As chuvias que provocan un descenso da salinidade das augas non son o único factor causante deste problema, que case se volveu estrutural en toda Galicia. Nos levamos unha iniciativa outra vez ao Parlamento para pedir que a Xunta actúe ao respecto desto. Hai temas como o do regulamento da apertura da presa que volve a levar auga e aínda por riba auga doce que incrementa esta baixa salinidade sin ningún control, sin ter en conta o sector. Polo tanto, pedimos, como sempre, que se mire un pouco polo sector marisqueiro da ría de Murosnoia e que non se deixe abandonado sin recursos, porque levamos a varias campañas na que a perda de productividade é tan grande que miles de familias desta ría de Murosnoia ven en perigo o seu sustento. Ademais de regular o baleirado dos encoros para minimizar a afectación e exixir responsabilidade civil ás empresas, os nacionalistas propoñen un seguro colectivo para o sector que permita afrontar as perdas pola baixada da produtividade. Por que os responsáveis da apertura desa presa non teñen que ter unha responsabilidade civil sobre as persoas, as miles de persoas que están traballando na ría e polo tanto se lles está quitando o seu pan? É un accidente. Bueno, pois cando un ten un accidente ten un seguro de responsabilidade civil a terceiros para pagar os danos. Pois neste caso, hai moito tempo, moitos anos que vimos reclamando eso e nunca se nos atende. Ou, por exemplo, levamos moitísimo tempo reclamando un seguro por parte da Xunta de Galicia e o sector, a par do sector, un seguro colectivo de perda de produtividade, precisamente para cubrir estas inclemencias. O sector do agro en Galiza tenno dende hai moitísimos anos, avalado e apoiado pola propia Xunta de Galiza. En concreto, este ano, nos seus orzamentos, a Xunta de Galiza destina 8 millóns de euros a ese seguro agrario. Pois nós queremos unha cousa parecida ou igual, hai que adaptala ás condicións do sector do mar, precisamente para os mariscadores e as mariscadoras. O BNG volve a incidir tamén na escasa capacidade de produción de semente que presenta Galicia, con moi poucas instalacións que permitan dispoñer de cría en épocas de crise para favorecer futuras campañas.